Iván está por aí dándolle as 906. Aquí ven Iván, que nos vai falar de, bueno, desengaños amorosos. Boas noites. A ver se toca unha pieza e así os relajo un pouco. Sí. Vamos, Tiago. Bueno, hoxe veño a falar dunha relación que tuve aí fai moitos anos, que acabou por falta da comunicación, non? Ela pasaba o día vendo DVDs, non falábamos nada, non? Eu cando chegaba á habitación, pois ela subía o volumen, non falábamos nada. Un día deixou un mensaxe no contestador, e non sabía quen era, confundina cun amigo. Isto era porque ela, os DVDs, acompañaba-os de porros, non? Ela fumaba moitos porros. Fumaba tantos porros que doulle a voz como a Louis Armstrong. Eu dicíalle Louis Armstrong na intimidade. Ela dicíame, por que me llamas Louis Armstrong? Pero bueno, facíamos moitos ciclos de cine. Que asco. Que asco. É o que ten os DVDs, non? Cando ves 5 ao día, pois ao final tens que ver cine español e iso é unha putada, non? Pero bueno, unha vez fixemos un ciclo de cine de terror. Vaya vergüenza. Dame vergüenza, iso que estaba solo con ela, pero bueno, é unha vergüenza impresionante. E avisamos a situación. É un grupo de chavales que van a pasar un fin de semana a unha cabaña encima dun cementerio indio. Ti podes ir a Benidorm, non? Pero bueno, deixémoslo aí. Aparte de que a cabaña estaba construída encima dun cementerio indio, non había nada, absolutamente nada, non había nada máis. Chovía por un tubo, ali non había cobertura, os móviles debían de ser de Yoigo, porque eu non o explico. Hai un grupo de idiotas, porque era un grupo de idiotas, non? Xa van aí, ai, que miedo, ai, que miedo. Un grupo de chavales intentando pasar un fin de semana agradable, non? Pero aparece o primer cadáver. Non mola. Non, estamos todos de acordo, non? Cando estás aí de un fin de semana, de vacacións, tes as túas pelexas, pero un cadáver, dices, joder, que putada, non? Pero bueno, entón aí, cando se xuntan todos se deciden, non sin moito nerviosismo, dicimos, vamos xuntarnos todos no salón. Ainda que o que morrera será o tonto do grupo. Dun grupo de tontos, claro. Pois xuntanse así e cando salto o gilipollas de turno, non? E dice, voy a bajar al sótano a por leña. Vamos, hombre, que este tipo é meu mozo e baixo eu, destripo e sin axuda ninguna, vamos. Sin axuda ninguna. Bueno, van sucedendo os seus cadáveres, van quendo todos como a moscas, e queda ao final unha rubia imbécil perdida. Pero imbécil, Imbécil, o sea, unha tontería que ela nunca pensaría que nunha matanza iba a quedar ela, vamos, é que impresiona, isto impresiona. Sabes, é que é tan tonta que cando naceu, sabes, o médico, sabes, cando lle dá os azotes, ai, quita tonto.
Bueno, pois, a pobre da ingenua vese un pouco sola, empeza a correr polos pasillos e dice: John, que era un dos amigos, non? John, non será unha broma? Hombre, eu non sei, John, que clase de bromas facía antes de morrer, pero moi gracioso non se lle ve, non? Pero bueno, ela sigue a pensar, sabes, aparte de que todos estaban mortos, o de John era unha broma, seguro, vamos, e que non ten explicación. Bueno, como o de John non lle convencía, decidiu escapar, non? Cousa que está ben, non? Como están todos mortos, pois vaite porque non faz nada, non? Entonces ali é cando marcha da casa e ten que ir ao coche que está a 4 kilómetros da cabaña. Vamos, que se vas a unha cabaña que non conoce nin su puta madre, pois o mellor que podes facer é aparcar diante da porta. Home, tamén non sabían que iba a vir un asesino con unha máscara e unha motosierra a destripalos a todos. Pero bueno, é que ese tipo, vos pensade ese tipo. Un tipo que ten unha máscara e unha motosierra, elíase a matanzas aí con todo o mundo. É que eso das matanzas, non sei, os primeiros días dices, bueno, pois ainda te divirtes aí facendo máscara, claro, aí poñendo a punta a motosierra, pero o resto dos días, que faz? Aí no medio do monte solo, cazar ardillas. Non, é que non ten sentido, bueno, da igual, vamos ao que vamos. A rubia correndo polo monte, que non se cae ni unha nin dúas veces, senón 17 veces, que debe pegar as rodillas pegadas con chicle. Seguro que non ten explicación. Detrás, o tolo da motosierra coxeando, porque sempre vai coxeando. A rubia que se cae, o tipo coxeando. Un carrerón impresionante, dá vértigo ele, non? Impresionante, porque o tipo da motosierra sempre vai coxeando. Un día vai quitar a máscara, vai ser Prosineski. Se non ten explicación, vamos, non ten explicación. Bueno, pois aí vamos dous. A rubia que cae e o coxo detrás dela. Sin saber como, porque eu digo unha cousa, eu planteo unha cousa. O da motosierra, se non colla a tipa que cae, non é porque vai a coxo, ni nada, é porque leva unha motosierra que debe pesar per un quintal. Entón, joder, deixa a motosierra, vaite onde está a tipa, cóllela, volver a levar onde está a motosierra, descuartízala, vamos, non é moi complicado. Pero nada, a tipa chega ao coche sin nadie saber como. A tipa chega ao coche, chega á porta. Eu non sei moito de coches, non sei se vos sabedes, pero eu non sei moito de coches, pero unha cosa está clara, non? Ela chega ali ao coche e saca un manojo de chaves que non ten nin o porteiro do Empire State. Empeza aí a probar chaves, o coxe detrás, ela aí toda nerviosa a probar chaves, e claro, está Murphy, non? E a última chave é a que abre, e tamén así o director da película ten uns pouquiños máis de minutos de tensión, e fai a película máis emocionante. Pero bueno, aí está o coche que abre a porta coa última chave, e claro, é cierre centralizado, entón abre a porta do copiloto. Lexos o coxe da motosierra, o mantecas o coxe da motosierra, en vez de meterse na porta do copiloto, vai e salta o capó ardente do coche. Mira, que te podes lastimar outra perna. Incluso podes caer mal e facerte daño ca motosierra, hai que ver, aí está moi zumbado. Pois aí está, a tipa, o da motosierra encima do capó, e ela aí, que as rodillas pegadas con chicle, que non sabe nin que facer. Repito, que non sei nada de coches, pero volve a sacar o manojo de chaves, para dar o contacto do coche. E eu digo, joder, que a mesma chave que abre o coche é a que dá o contacto, imbécil. Moitas gracias. Vamos, vai, vai.